Xa estiven preso. Tanto che me ten. A túa muller non. Xa. Da última vez faltou moi pouco pro divorcio. Va, non ten a culpa. Pasou dúas veces por isto. Estiven para lle asinar os papéis que me trouxo e darlle todo o que pedira, porque ben o merece. Ela non me debe nada. Pero rogueille. Díxenlle: Margie, faino por min, dame un pouco de tempo. Fai como a cando saín da outra vez. E decide despois. Entón mira para min e dime: daquela foi igual. Dime, prometíchesme que non se repetía e aquí estou, vou ter que esperar 5 anos e vou ser 5 anos máis vella. E cando te boten pra fora farás outra aduanada. E dixen: Margie, non cho vou discutir, tes razón. Tes razón, pero só che estou pedindo que esperes a que saia desta vez. Non sei con quen andas. Sabía tal. Sabío. Sabía que me era infiel e soubeno 2 días. 2 días despois de quedaren e non me gustou como se minchou a colloada. Non me gustou. Pero non a culpei. E dixenlle: Margie, tes que facelo por min, para que eu estea onde a ti, igual ca el. Ti e máis eu sempre nos demos ben. Entón empezou a chorar e a abalar a cabeza. E pensei, alá foi. Pero enganeime. A cousa amañouse. Outra non lle mandas. Aínda vas caer de cu. Cando teu pai te zurrichou a ti pola caralla, eu xa vivía. A próxima vez que me veña cos papéis, voullos asinar. Senón despois síntome moi mal. A conta. Vese que estiveches mal de carallo. E que lle fago, eh? Amañas como podes.